Asturias, alto libre Portugal. Quisiera ver do Pindo a catarata, despenándose, bramando, dentro alto Penedal. Quisiera ver o opulento Miño, endeversando entre viñas, porque isto é un regalo ver. Logo vai chegarme a Compostela, confesarlle as súas pedras que sen vos vivir non sei. Asturias, alto libre Portugal. Quisiera ver do Pindo a catarata, despenándose, bramando, dentro alto Penedal. Quisiera ver o opulento Miño, endeversando entre viñas, porque isto é un regalo ver. E logo vai chegarme a Compostela, confesarlle as súas pedras que sen vos vivir non sei. Benvidos a esta 17ª xornada de información sociosanitaria de Outes, que coinciden ademais, ou facemos coincidir, coa segunda edición da xornada do programa universitario de maiores en Outes, co cuarto ciclo da Universidade de Santiago de Compostela. Bueno, a verdade é que escoitádome, sí? Dá gusto ver este auditorio da Casa de Cultura, se non cheo completamente, pero dende logo casi cheo, o cal da conta, bueno, por o interese que suscitan estas jornadas que se levan desenvolvendo. Bueno, pois esta é a 17ª, por 16 veces, por menos, non? 136 compañeros. Bueno, eu simplemente agora de inicio vou facer presentación e despois vou dar a palabra aos meus compañeiros de mesa. En primeiro lugar temos a nosa esquerda a don Xosé Dios, que, como ben sabedes, é a persoa que leva organizando pois estas jornadas dende o seu inicio. En segundo lugar temos a Raquel García, compañeira Raquel García, que é a concelleira de Igualdade e Benestar do Concello de Outes, que por tanto é a que tamén do punto de vista institucional pois está ao cargo
do traballo que fai o Concello nesta área. E ao meu lado está Xesús Mato, que é o actual presidente da Asociación Sociocultural Terra de Outes, dende fai non moito tempo, e que tamén participa como organizador destas jornadas. E a miña dereita, a miña diestra, pois a persoa que nos vai despois a deleitar. Vamos a ter o placer de explicar por falarnos de cuestións que teñen que ver coa saúde, pero dentro da obra de Francisco Añón, non? Agora non me vou a estender, pero unha das súas facetas é ser un gran estudioso do noso literato máis importante, Francisco Añón. Eu agora voulle dar a palabra, en primeiro lugar, a Xesús Mato, como presidente da Asociación Terra de Outes. Moitas grazas. Bueno, como presidente de Terra de Outes, e no seu nome, quero dicir que estamos enormemente satisfeitos de ser colaboradores destas jornadas. E temos que facer un especial agradecemento ao Dr. Dios, a José, porque en realidad é o que leva o peso de toda a colaboración como coordinador das jornadas. O que quero facer agora é encadrar un pouco o que significan para a Terra de Outes estas jornadas dentro do conxunto de actividades que ten Terra de Outes. Vou citar algunhas, non é unha memoria das actividades que facemos, é simplemente para facer ese encuadro, para ver por que estas jornadas son tan queridas para nós. Unhas actividades teñen que ver co patrimonio, non sei, restauramos un muiño Gabriel, tamén restauramos embarcacións tradicionais, temos unha revista trimestral na que asiduamente escribe tamén o Dr. Dios temas sobre medicina, tamén temas reivindicativos sobre o estado da sanidade pública, donde normalmente son reivindicativos e de protesta. Temos tamén un monumento ás vítimas do franquismo, outro monumento aos carpinteiros de Ribeira. Estamos na plataforma contra os verquidos nas minas de San Fins. Bueno, iso está dentro do patrimonio cultural, que temos compromiso nos nosos estatutos tamén de defender ese patrimonio natural. Tamén temos recentemente un grupo de teatro. Normalmente no outono desenvolvemos un programa de actividades centrados nun tema, non? Neste ano creo que vai ser en torno á arquitectura popular galega e algo sobre o sombreiro San Cosmeiro. Ben, todas estas actividades teñen distintos matices, non? Son actividades unhas de tipo máis cultural no sentido estricto, outras teñen un carácter máis social, e incluso algunhas delas teñen un carácter puramente reivindicativo. Entón, se pensamos nestas, polo seu propio título, porque chamanse Xornadas de Información Sociosanitarias, aí a palabra social se aparece, e entón, como nós temos esa pretensión de que teñan tamén ese carácter, de feito, o noso nome, en realidad, non é o que figura neste cartel, nin tampouco que dixo Manolo, que non sei como dixo, Asociación Cultural Terra de Outes, senón é a Asociación Cívico-Cultural Terra de Outes. É dicir, cando se fundou a asociación, e así a temos registrado, queríamos facer moi explícito ese carácter social que debería ter a asociación, non? Para que ninguén se chamara a engaño, non? De que é o que quere ser a nosa asociación. Ainda que aquí estas xornadas chamanse xornadas de información, eu creo que son de información, pero tamén de formación. Aquí hai moita divulgación científica, por lo tanto, evidentemente, fornecen os conhecimentos sobre cultura, a divulgación sobre a ciencia, non só da medicina, sino todo o que acompaña, a biología, a química, etc. E o terceiro carácter, quizá o reivindicativo, eu creo que onde está Dios sempre hai unha reivindicación de que a enseñanza, donde está o Dr. Dios, sempre hai unha reivindicación sobre que a enseñanza
pública mellore a súa calidade. Entón, iso é o que quere ser Terra de Outes, unha especie de dinamizador social que teña ese carácter, tamén que teña un carácter reivindicativo. E eu creo que por eso estas xornadas nas que nós colaboramos con todo o peso só diseñantes de José, Terra de Outes está en débeda con él, debemos polo menos unha ou dúas de José. Moitas gracias por todos estes anos de traballo. E simplemente tamén dicir que a veces simplemente desenvolvemos moitas iniciativas que non salen directamente de Terra de Outes, sino que Terra de Outes acolle iniciativas distintas, como por exemplo es que falei tamén de San Fis. Nós non fomos os promotores, estamos na plataforma porque nos pediron, pero que iso levanos pasando xa durante, digamos, os 18 anos que levamos como asociación. É dicir, que ante un problema sempre alguén acude a Terra de Outes a ver se pode botar unha mano. Pois tende a seguridade de que calquera que plantee un problema que teña que ver co que nós facemos, e pasaros algunhas cousas que nós facemos que quizá debía decir aquí. Os carpinteiros de Ribeira, só como cita, bueno, celebramos o Día da Muller, case todos os anos que podemos, e temos suficientes medios, porque tamén estamos nos nosos propios estatutos, promover a igualdade de sexos en todos os aspectos. Quero dicir que se alguén quer algunha iniciativa e se dirixe a Terra de Outes, seguro que se verá ben acolhida. E tamén, se queredes estar nesta asociación, que eu creo que reflexei un pouco o que facemos, se vos gusta e se vos interesa, para calquera das dúas cousas, simplemente terradeoutes@gmail.com, aquí estamos a vosa disposición. E nada máis, moitas gracias pola vosa atención. Bueno, pois entón agora voulle dar a palabra a concelleira de Igualdade e Benestar, Raquel García. Boas tardes a todos. Eu moi brevemente, simplemente agradecer sobre todo a Elvira e ao Dr. Dios, que son a alma de estas xornadas sociosanitarias. Tamén agradecer aos veciños que van vir hoxe aquí do Taller de Memoria de San Lourenço, que tamén hai compañeiros do Taller de Memoria de Cando, que alegro-me que viñeran todos a apoiarnos e a participar aquí hoxe. Sobre todo tamén os ponentes, que vexo por aí tamén que está Flor, que xa todos a conocemos, porque imparte aquí a gimnasia terapéutica, que non me salía o nome, e a Ramón sobre todo, e bueno, que queremos seguir contando con estas charlas porque son moi importantes para a divulgación sanitaria, e canto máis coñezamos, mellor calidade de vida imos a ter. Moitas gracias a todos por vir. Tamén, que non olvidaba, aos compañeiros do IES Poetañón tamén por viren aquí e apoiaron tamén estas charlas sempre que se lle pide que asistan, tamén esperamos que sexa de utilidade. Moitas gracias a todos. Pois agora damos a palabra ao doutor Dios. Ben, boa tarde a todas e a todos. Simplemente para explicar o acto, pouco máis hai que decir despois do que se dixo e do que levamos dito durante esta 136 conferencia que imos realizar. Por suposto, e como facemos sempre, agradecer ao Concello de Outes, o Centro Social, o Centro de Saúde, a Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría, disculpar a presenza do novo presidente, que teñen novo presidente, pero bueno, problemas da xenda, cousas destas. A USC, que sabedes que é o segundo ano que colaboramos con eles, tamén disculpar a non presenza de Esther, que é a que veu o ano pasado a clausura. Sabedes que ela é que se encarga de darnos os diplomas, pois iremos dando ao largo do seguinte mes, estarán entregados. A Disbismur, por suposto, a Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros, que, bueno, que como sabedes, nos fai o obsequio, que é a Ponte do Ruso, que xa é un emblema destas xornadas.
Asociación Cívico-Cultural Terra de Outes, e por suposto, polo vosso apoio sería imposible facer varias das cousas que se fan. Evidentemente Vicente xa me está dicindo que fale del, xa sabedes que Vicente é o encargado de todas as comunicacións e que estamos na nube antes de que acabe a conferencia. E a Xerencia de Xestión Integrada de Santiago tampouco pudo ir Felipe, que é o xerente de primaria, tamén por problemas de última hora, pero estaba previsto que viñera. Estamos nunhas datas moi complicadas, sabedes que dentro de 2 días, 3 días votamos, e é unha época complicada para todos. Agradecer, por suposto, ao alcalde a súa presenza aquí hoxe, os membros da corporación, que vexo que están por aí tamén, e a Jesús, evidentemente, como novo presidente desta asociación, a concellal de Servicios Sociais, a Raquel, a Elvira, que vos vou a decir que non vos diga durante as 135 conferencias anteriores, pouco. Entonces, sobre todo a todas e a todos, porque sin vos, desde logo, todo isto non sería posible. Moitas grazas. Simplemente explicar o que vai a ser o acto, porque vamos a facer a clausura antes de facer a conferencia, cousa rara, pero son así as circunstancias, porque teñen pleno despois e os políticos están en unha dinámica e nós estamos en outra, pero vamos a facer a clausura. A continuación imos ler, para que sepades como vai a ser a estructura do acto, como unha performance. Vamos a ler 3 poesías, dúas do poeta Ñón, unha de Nicolasa, da súa irmán, e a continuación faremos as poesías se van a presentar elas, pero as poesías da xente de San Lourenzo, que xa se presentarán antes de empezar o recital. E despois será Ramón fará a súa conferencia e posteriormente o coloquio, por suposto, e despois nos despediremos. Eu farei a clausura unha vez que remate a conferencia, a oficial é agora, pero a extraoficial será ao final, e para vernos nas 18, por suposto. Boa tarde outra vez. Parece que vou a clausurar antes da clausura. Unha cuestión paradóxica, pero así vai ser o tema. É un pouco máis que agradecervos outra vez a presencia, agradecerlle a todas as persoas e entidades que facedes posible estas jornadas de información sociosanitaria. Eu creo que é un tema tremendamente importante, un tema que que le vamos apoiando, se viñan apoiando evidentemente anteriores gobernos, pero nós que apoyemos con moi bons ollos, porque nos parece que en particular no noso concello, dada tamén a estrutura poblacional que temos, que é moi importante que teñamos unha información adecuada, unha información continua sobre os distintos aspectos que nos afectan a algo tan importante como é a saúde. Eu quero agradecerlle, como xa se dixo aquí, pero nunca lle agradecemos o suficiente, ao Centro Social, e a Elvira en particular, pero non só a Elvira, senón ao resto dos demais traballadores do Centro Social, o traballo que fan, non só organizando estas jornadas, senón traballando con moita xente, en particular coa xente maior, ao longo do concello, en distintas parroquias. Eu creo que temos que traballar para ter unha xente maior activa, para que o avillentamento sexa activo, porque cada vez máis, como sabedes tamén, hai máis xente maior, e eu creo que cada vez máis debe ser a xente maior, debe de ser protagonistas da vida pública do noso concello. Permitidme que conto unha anécdota, porque nós estamos agora, como ben sabedes, en período electoral, somos aves raras, nestes días estamos moi contentos, seguramente nos veredes con unha sonrisa, pero antes de comezar a jornada electoral tuvemos que todos os distintos grupos políticos tratar de crear de configurar as candidaturas. Pois para nós era moi importante, foi moi importante, e falamos con xente maior, para que viñera a candidatura. Foi tan complexo que ao final non conseguimos, pero eu creo que tamén sería interesante, eu creo que é un reto que temos no futuro, que a xente maior participe na vida política, na vida pública, inda que tamén entendo, por outro lado, tamén entendo perfectamente que cando me din, mira, eu xa me metí en líos abondos, xa traballei abondo, non me vou meter agora en máis líos, tamén entendo. Pero o que quero dicir é que
hai un espazo grande para que haxa máis participación da xente maior no noso concello e na sociedade actual. Agradecerle, como decía, a área do centro social, ao departamento que dirixe Raquel García, pois o traballo que tamén está facendo neste sentido, o doutor Dios, pois por todo o traballo que leva desenvolvido nos últimos anos, ao servizo non só de cuidar a saúde no centro de saúde da nosa xente, non só maiores, senón de toda a población, pero, sobre todo por estas actividades que organizades. A Terra de Outes, a Asociación Cívico-Cultural Terra de Outes, quero agradecer todo o traballo que fan desde o punto de vista cultural para manter vivas tradicións tan importantes que agora comentabas, como a carpintería de Ribeira, poñer en valor, ese é un exemplo, pero creo que desenvolvedes moitas outras actividades que son moi importantes e que nos ofertan, nos enriquece a oferta de actividades culturais que temos no noso concello, verdade? É moi importante tamén ter unha sociedade civil viva. O concello tenta organizar cousas, pero é moi importante que tamén dentro da sociedade, o tecido asociativo, entidades privadas, entidades sen ánimo de lucro, teñen unha actividade intensa, porque iso vai a denotar que temos tamén unha sociedade viva. En ese sentido, o traballo que leva desenvolto Terra de Outes nos últimos anos é realmente importante. A Universidade de Santiago de Compostela, por colaborar co Concello e nos últimos tempos tamén neste traballo de cuarto ciclo, e esa só me queda por presentar a Ramón Blanco, que ainda está preparando no último segundo, acabo de dicir, deixa xa todo, que xa está. Agora, pois si díxome, este é cando máis aproveito, nos últimos minutos é cando máis aproveito. Era seguramente que estaba mirando, no último minuto, antes do examen, estaba mirando esa puntería. Pois debenche funcionar, porque realmente Ramón Blanco ten un currículum dos que podemos presumir en Outes. Primeiro, ben sabedes que é un veciño noso, un veciño de Cando, agora circunstancialmente reside noutro concello, pero só circunstancialmente, e é unha persoa moi activa, como falábamos antes, que a importancia que ten que haxa persoas e entidades activas nun concello. O outro día tivemos a entrega dos premios de poesía Poetañón a semana pasada, Ramón está presentado aí, recordamos o traballo que facía e que fixo Ramón con outros compañeros do Concello e de Noia no colectivo Sacou, que fai xa máis de 20 anos, pois dinamizou o espectro cultural do noso concello. É un grupo de rapaces que saíron do Instituto de Noia e que facían recitais de poesía, organizaban encontros, algo diferente, algo novedoso, que dende logo disfrutamos moitos que somos coetáneos del, xa empezou, esas inquietudes xa se empezaron a manifestar naquela altura. E despois seguiu traballando no SEO da Asociación Terra de Outes e tamén no ámbito profesional. Ele é profesor de galego actualmente no Instituto de Muros, é licenciado en Filoloxía Galega, e máster en Estudos Medievais Europeos. Unha persoa que, ademais, como dixen ao principio, é das que máis sabe da nosa figura senlleira, do noso Francisco Añón, hasta tal punto que eu, cando vin de que ibas falar hoxe, quedei absolutamente sorprendido, porque dixen, xornadas sociosanitarias, e nos vai a falar de enfermidades e medicina na vida e na obra do poeta de Outes, Francisco Añón. Isto xa é tremendo, non? É certo que este ano, como comentábamos, ou como me comentaban, o profesor Dios, querían darlle un enfoque máis social a estas jornadas, pero sorprendeume que se falara de Francisco Añón tamén nestas jornadas. Pero estou convencido que vai ser unha charla que nos vai impartir Ramón Blanco, tremendamente
de logo útil, pero sobre todo amena, non? E vai nos servir, bueno, pues, para coñecer un pouco máis a figura do noso Francisco Añón. E pola miña banda nada máis, agora ven pues, un dos platos fortes da xornada de hoxe, a leitura da poesía por estas tres mulleres da parroquia, mulleres, verdad? Catro, perdón, da parroquia. Unha é o eco. Lembrome do poema do eco. Había un veciño, perdonadme que faga esta digresión, había un veciño de Rates, que ao mellor algúns conocedes, que nos, onde era frente, nos que chamábamos o Porrón, un home moi largo, e por iso chamaba o largo, e sabía todas as poesías de Añón, e lembrome perfectamente da do eco. Sempre contaba ao eco, ao borracho, falando, e o eco contestando. E deixo-vos un dos platos fortes, estas catro mulleres de San Lourenzo, e logo con Ramón Blanco falándonos das enfermidades de Añón. Moitas grazas. Queda clausurado case esta 17ª xornada de información sociosanitaria de adultos. Arriba. Boas tardes a todas e a todos. Como ben dixo o noso alcalde Manolo, somos da Asociación de San Lourenzo, da Escuela de Memoria. Entonces vamos a intentar a decir unas poesías. En este caso, El borracho y el eco. Noche oscura y silenciosa, tan achispado y bantón, que cayó de un tropezón en la senda barrancosa. Echó un recio juramento, diciendo: ¿quién se cayó? Y en la pared de un convento resonara el eco. Yo. Mientes. Yo fui quien caí, y si el casco me rompí, tendré que gastar pelucas. Lucas. No soy Lucas, voto a Dios, que nos vamos a ver los dos luego, señor Farzantón. Antón. ¿Me conoces, tunante? Pues aguárdate un instante, conocerás mi navaja. Baja. Bajaré con mucho gusto. ¿Te figuras que me asusto? Al contrario, aún más me asalto. Alto. Oh, piensa al osado de 100 lauros que he ganado hoy con mengua a los marchitos. Chito. Y si atreve el insolente mandar callar a un valiente, que calle yo. Hable. Miserable. Vaya, sí que no hablarías hasta que tu lengua impía con este acero taladre. Ladre. Ladrar. Soy perro quizás. ¿Dónde, villano, no estás? Que de no hallarte me aburro. Burro. Voto a insulto tamaño, vengaré de un modo extraño, que el sitio me es oportuno. Tulo. Mas, ¿dónde está el majadero? Que ya hacerle rajas quiero. Responde, ¿dónde se encuentra? Entra. ¿Por qué no sales, bellaco? Porque tu valor es flaco contra el mío colosal. Sal. Aquí me tienes, cobarde. Dime, ¿quieres que te aguarde? ¿Dónde estás? Nadie se acerca. Cerca. ¿Pero dónde estás? Repito, que escuchando estoy tu grito, mas él no verte me admira. Mira. Ya miro, pero ¿qué diablo si no veo con quién hablo? Pues no parece ninguno. Uno. Pues bien, salga ya, mi coraje probará. Le aguardo aquí, me coloco. Loco.
¿Charteaste acaso tú por vida de Beelzebú? Sal pronto, me desespero. Espero. ¿Así te burlas de mí? Responde, ¿quién eres? Di ya de cólera reviento. Viento. ¿Eres algún trasgo inmundo o eres cosa de este mundo? Habla, nada hay que me asombre. Hombre. Mas eres vivo o difunto, aclárame todo al punto, y quien hablas, repara. Para. Si eres alma afligida, bien, si eres de esta vida, hoy mi brazo te destruye. Huye. En vano intentarlo quieres, mientras que no sé quién eres, mi espíritu no se asombra. Sombra. Sombra, Dios mío, en tal caso perdóname, échase un vaso, 3 copitas y un bizcocho. 8. 8, dispense usted, serían 7 tal vez, que otra la tomó Ramona. Mona. Lo que es mona, no señor, me puso alegre licor y a Ramonita también. Bien. Desde hoy no volveré más, fue en el café de Don Blas, do estuve con ella sola. Hola. Es un poco vivaracha, pero muy guapa muchacha, y es honrada sin disputa. Eso es tal vez impostura, ya que usted lo asegura, sobre ese punto lo alterco. Terco. Bien, señor, ya lo replico. Si queréis caer el pico, como si fuera de tabla. Habla. Pues, señor, como decía, en su grata compañía, tomé unos dulces y queso. Eso. 2 empanadas y ponche, frutas, voto al demonche, que aún traigo aquí las simientes. Mientes. No miento, no como hay Dios, que en Francachela los 2 gastamos reales 50. Cuenta. Pues, señor, iba diciendo, con ella hablando y riendo, tomé lo que me convino. Vino. Vino, sí señor, un poco, 2 vasos me hago el coloco, que echase más no penséis. 6. 6 no me acuerdo en efecto, no tengo siempre el defecto de no acordarme después. Pues. Mas en medio de todo eso, no se me ha turbado el seso, ni a la chica me acerqué, ¿Qué? que no quise abusar de ella, pues aunque es muy fresca y bella, aún tengo alguna virtud. ¿Tú? Yo, pues, ¿qué mal hice? Diga, cuando le cayó una liga, se la puso y nada más. Más. Ah, sí, me acuerdo, qué risa. Le miré la camisa, era de lienzo de cambray. Ay. Sombra que todo lo sabes, despáchame cuando acabes, que por mi parte acabé. Ve. Márchose Antón taciturno, con tímida planta lista, receloso que le embista aquel fantasma nocturno que se ocultara a su vista. Llegó a su casa al momento donde esperaba a su esposa y afirmó con juramento que una sombra pavorosa le hablara junto al convento. Esta poesía é de Nicolás Sañón e dedicoulle a seu irmán cando morreu en Madrid. Que me dera ir a Madrid, a chorar no Campo Santo, a rezar por meu irmán, na cova donde o guindaron. Desde a aldea donde nací, voá meus versos voá, camiñiño de Madrid. Ai, quen pudera ir alá, decirlle da miña parte as caladas que me morro, e que nin por nosa nai chorei como agora choro.
Boá, meus versos, boá, camiño de Madrid. Meu irmãocinho, pediráslle a Dios por mí. Bueno, esta poesía de Rocío de Nicolás Añón, Ninguén dixo nada, de toda a obra de Ramón, é moi importantísimo foi este libro, de onde é a poesía de Rocío, que fixo unha recopilación de todas as poesías manuscritas de Nicolás. Foi un traballo encomiable, mellor que o que sacou da súa cabeza, casi. Foi o que fixo con Nicolás, todo canto el recuperou. Desde unha vez que cando foi o bicentenario de Añón, creo que foi ese día, chegou Pitilán, Paco, de Boel, con un libriño que atopou nunha casa, lá na súa casa de Boel, puso nas mans a Ramón, empezou a investigar e de todo iso saleu isto. Daí é sacada esta poesía. Non me leas. Eu vou ler a miña enfermedade de Añón, que escribeu no último ano que viveu en Madrid, morreu no ano 1878, e pouco antes de morrer fixo esta poesía. A poesía de Añón a mí parece que é ten moita chispa, como moi irónica, vese tamén aquí na súa enfermedade, que decía: fraco como un asubío, con 3 enemigos loito, enfermedade, fame e frío, e na miña vida o fío vaise adelgazando moito. Impois de fortes dolores, tiven derrames de bilis con revolución de humores, pero os demos dos doutores non ten dado co busilis. Consultei con un franchute que de paso estaba aquí e díxome: mon ami, bubu veriré sandú, me fo fraude se sí. Espetoume 3 recetas que custaban 6 pesetas, pero como non as tiña, seguiu do mal a morriña que se encruou coas dietas. Tenme outro italiano visto, e exclamou: capo de Cristo, lei ha l'oranxio la faccia, ma la tua cattivazia, ma io vengo provisto. E tirou da faldrigueira unha bonita carteira que era a súa gran farmacia, pendurou sobre maneira 2 grauiños a eficacia. Engulín homeopatía con pouca fe e esperanza, mais encontrei certo día un médico de Braganza que de antigo coñecía. E deixei o italiano polo doutor lusitano. Diablo, como está amarelo, dixo rindo o señor Melo, que é un portugués campechano. Pois, meu amigo, eu acho que desta se escapará, mais de mañán tomará raíz de carqueixa macho con 6 chávenas de chá. O herbolario Garduña pedinlle macho carquesia, entre dentes refunfuña e por pouco me caruña se non entro nunha iglesia. Dixo meu tío Cucaña: o papel fallar non daña, por que non se serve del? Sei de curar con papel, será do Banco de España. De duros unha poutada poderá curarme a hepatitis, enfermedade condenada cando ven acompañada dunha gran sindineritis. Un pouco ordenador. Espera, que non No, sei se se está... non movo o rato, No, porque prefiro falar de te. Se non daba subido. Se non movo total... Ahora vai. sí, pero Entón, así para adiante. para adiante e para atrás. Agora non temos...
ten metido... Ten posto... Que? Ten conectado no ordenador... Ten su pincho no ordenador? Mira, é así. Ahora sí. Ahora vai. Quen dixo o apunte ese? Gracias. Por o pincho no ordenador. Deixo aquí isto, vou collendo unha caja falta. Falo desde aquí, así escoitades mellor. No, pégate ao micro. Así escoitades ben. Ahora, perfecto. Vale. De todas formas, prefería empezar así. Porque senón estadesme atendedes ao texto, non me atendedes a mí. Esperamos un poquinho. Ben, boas tardes. Nada, gracias por invitarme a este acto. Sinto un pouco cohibido porque evidentemente non é, como ben dixo o alcalde, pois non é un tema que eu sexa especialista, aínda que o que vos vou falar basicamente está publicado na revista Terra de Outes. A maioría do que vou contar fixen unha serie de artigos sobre a Ñón e as farmacias, e de alguna forma pois adiantaba temas médicos, non? Porque seguindo tamén un pouquinho a estela de outros artigos na revista, como un que publicara o Dr. Dios, que ten aquí, este exemplar, este número que saiu na portada que estaba dedicado a Ñón, non? Era o bicentenario, e hai un artigo que ocupa unha página, está o poema A miña enfermedad, e o Dr. Dios pois reflexiona sobre varias cuestións que veremos despois, unha vez que vos ensino o poema, que a vos estará máis na mente, non? Ainda que xa o conocedes. Hai un artigo previo que fixera o Dr. Abad, que era un señor que estaba en Buenos Aires, é un artigo xa dos anos 60, nos 70, se non me equivoco, que tamén é un antecedente interesante, non, para isto. De alguna forma, non só espoleado polo que publicou Dios, senón tamén porque eu xa tiña esta idea na cabeza do que publicara o Dr. Abad, pois el dicía que facía falta que alguén de traballase sobre a medicina na Ñón. Eu hai moitísimos anos xa, cando empecé con estas historias, na carreira fixen un traballo para o profesor Alonso Montero sobre a sátira na poesía da Ñón. Foi un pouco a miña vía de entrada en todo o que é a súa obra, non? E aí, unha das cousas que tratei foi os médicos na obra da Ñón, non? Porque, como veremos despois, así rapidamente, algún poema está dedicado a médicos, que tamén se veredes varios de memoria. Leron o poema A miña enfermedad, que evidentemente é un poema emblemático, non? Porque é o poema final da Ñón, o poema derradeiro, segundo se sabe. E ademais, leron tamén recitaron o poema do Rancho de Leco, que por certo, parabéns polo recital, non? As mulleres de San Lorenzo. Ese poema, diredes vos que ten que ver isto coa enfermidade, pero claro, sabedes que o alcoholismo tamén é unha enfermidade, non? Podes tipificar como enfermidade. Entón eu tamén, cando falaba con Soledad, non? De como iba a ser con Dios, como iba a ser conducirse este acto, pois propusera tamén que estaría ben ese poema que cadraba perfectamente. Ademais que é outro poema que todo o mundo reconoce da obra da Ñón, non? E sin máis, vou empezar entón coa miña enfermedade. E, bueno, tamén gracias ás palabras do alcalde e da conselleira, e tamén a Vicente por gravar, e a xestión que tamén se comentou, non? E todo isto, e sobre todo a Terra de Outes e o Dr. Dios, que foi que me chamou para este evento. Entón, espero que non vos defraude demasiado, e se dixo algunha cousa que poda ir contra a ciencia médica, supoño que o Dr. Dios o ben me correxirá, ou ben como é amigo, pois perdoarame, non? Dará unha indulgencia ao final. Ben, aquí tedes o poema, preferín usar o texto tal como estaba publicado no ano 1889, cando se publica a obra ficción completa daquela, de Añón. Añón fora moi mal editado, non? Isto se tiña falado moitas veces disto. Añón fora editado, cando morreu, nun periódico de Vigo, que era da Concordia, no ano 78, non máis morrer xa, e daría un ano nun periódico de Noia, que era el Tambre, do que falarei despois outra vez. En el Tambre saíran varios poemas, non? Pero non saiu, que eu recordo, non sei se estaba pero isto onde aparece realmente o dato de que foi escrito nos últimos momentos do poeta, que isto falarei tamén máis ao final, non? Dedicaría máis tempo a isto, porque evidentemente falamos tamén da súa enfermidade,
pois foi, como vedes aí, non sei se dades lido, pon abaixo a nota: debemos esta poesía al ilustrado ingeniero señor don Juan Bautista Neira, quien conserva la autógrafa y asegura que fue compuesta por el autor muy pocos días antes de su fallecimiento. Nota del editor. O editor era Andrés Martínez Salazar, que era un asturiano que estaba vivindo na Coruña e fundou unha editorial importante na época, que era a Biblioteca Galega, ¿no? Que estaba moi tamén emparellada con La Voz de Galicia, imprimía nos seus talleres, de feito, na imprenta. Martínez Salazar chegou a ser, así que tiñamos un referente, pois, presidente da Real Academia Galega. Se non me equivoco, sucedeu a Morán Murguía, ¿no? Que foi o fundador, como saben, o marido de Rosalía de Castro. Ben, aí teño un poema, vou ir moi rápido, porque xa se falou del, pero tamén falarei despois da lectura que fai ter o Dr. Dios, porque é a máis autorizada, non? Desde o meu punto de vista. Eu vou repetir un pouco o que el dixo nese artigo, centrándome en 3 ou 4 aspectos. Se fai falta, volvo despois atrás. Ben, aquí tamén é bonito como estaba editado antes o libro, non? Como se editaban antes estes libros. Aquí ven como está todo o que se foi lendo, todo na ortografía daquela época, lóxicamente. E despois irei, se entreteñen así un pouquiño entre o que escoitaron e o que ven, e tentarei despois dar algunhas claves de lectura. Ben, o artigo do Dr. Dios poñedes aí abaixo do encabezado, do título, onde está publicado, se se interesa anotar o roteiro, non? Ben, el chama aquí ao artigo a enfermidade e morte do centro español, como lle dixen, pois é unha página da revista do ano 2012, dedicada a ese poema cunhas notas basicamente médicas, non, sobre o tema, nos seus artigos que fai de Saúde Galizando, unha sección que ten fixa de fai tamén desde sempre na nosa revista, non? Ben, el di que segue, bueno, que di Vitorino Novi García, que este home ten valor ao seu testemunho porque foi coetáneo de Añón, non? Conoceuno hasta o último momento, foron amigos en Madrid, tanto el como Morán Murguía son voces autorizadas para falar de como foron os últimos días de Añón, vale? Como outra xente, pero en concreto, tanto Vitorino Novi García como Murguía, en principio, deberían ser biógrafos fiables, non? Pero non vou entrar nisto. Ben, interesame 3 cousas, non? Como ven aí, para non repetirme nin andar con repeticións absurdas, Astite, explicar o que é Astite, non? Cando di que a hepatite crónica que encendrou a Astite foi o que provocou a morte a Añón, non? Foi a súa enfermidade, pois, unha morte consecuente. Pois, di o Dr. Dios, son palabras literais dele, non? Que é unha presenza de líquido seroso no espazo que existe no peritoneo, que é a membrana que envolve a maior parte dos órganos do abdomen, vale? Despois, no poema, como lembran, hai varias alusións, non? No que está amarelo, que todos temos en mente, ainda que non sabemos moi ben como se desenvolve, como se desenlaza, non? Unha hepatite, pois todos temos en mente que xente que tivo hepatite, cando éramos, eu non recordo isto a veces, non? De xente que tiña hepatite, que era unha enfermedade máis común que actualmente, por sorte, pois que a xente tiña un aspecto amarelento, non? Na súa pel. O Dr. Dios explica aí por que pasa isto, non? É ben motivado por o aumento da bilirrubina. O da rabia de bilis, evidentemente, a bilis saben que é a bile, non? En galego, o fel, que chamamos popularmente, non? Tamén nos animais, que sería a sustancia esta, pois, que se usa para, bueno, se usa, que a súa función, pois, sería a de axudar a digestión, non? A das grasas, basicamente. Ben, a regulación de humores refírese aos líquidos do interior do organismo que están descompensados por unha enfermidade. Vale, isto da bilis e dos humores ven da medicina antiga, non? Sobre todo, creo que de Hipócrates, se non me equivoco. Hipócrates era un médico grego, como saben que os médicos fan o xuramento hipocrático, non? E Hipócrates decía ou pensaba que o corpo tiña inflamacións, como por exemplo a hepatitis, que é unha inflamación do fígado, como saben, pois tiña inflamación según estaba descompensado o sangue e máis a bile, non? O fel, que provocaba este tipo de inflamacións. E tamén os humores, que chamaban, non? Que son os humores? Pois son os líquidos que temos no corpo, as segregacións corporais que temos, non? Dentro do calquer tipo de líquido que temos no organismo. Por certo, da palabra deses humores, ven a palabra humor, non? Humor que entendemos así como risa, como chiste, como comicidade, non? Que tamén é moi importante en Añón. Pero iso é
unha transacción moi curiosa que se fixo en Inglaterra no século XVIII, que non podo falar os servizos, non me daría tempo a todo. Ben, evidentemente, Añón, neste poema, vai facer xogos de palabras, como veremos, usa recursos cómicos, como, por exemplo, o que se chama unha paronomasia, non? Que é palabras parecidas, usa xerga médica, como lembran, usa tamén un latinismo deturpado, como vai ser despois que veremos o de Busilis, non? Saben onde ven o Busilis? Que non dan co Busilis. Saben con esa expresión, non? O Busilis. Non lle dan co Busilis, non? Non dan encontrado o que lle pasa, non? Non lle dan encontrado a... Falta de saber cal é o que motiva isto, non? Ben, pois isto parece ser que ven da expresión latina a ver, fixemos como en indiebus iris, non? Se non me equivoco, indiebus iris, que significa en aqueles días, non? Lembran que cando na misa, cando se leen os textos sagrados, non? Que se di por aquel tiempo, non? En castellano, ou se di en aquellos días, non? Jesús, tal, non? Bueno, pois ven de aí, aparece que é moi antiga esta confusión, non? Entón, Añón mete unha expresión que xa aparece no Quijote, por certo, que é o do Busilis, aparece esa expresión así, da como o Busilis, xa está en Cervantes. E Añón, esa expresión que se sigue usando, cada vez menos unha expresión un pouco oculta, porque realmente é unha deturpación, non? Dun latinajo, dunha frase en latín, e el usa dunha forma tamén que crea como se meter unha palabra que está nun idioma estranxeiro non, pero un idioma que non é o normal, de uso cotidiano, pois crea un efecto cómico, igual pasa cando usa o italiano, como saben, ou o francés ou o portugués no poema, non? Ben, vou a botar. Este é o artigo, bueno, aí a dereita teña un artigo de Abad, non? Como ven aí arriba, este artigo foi publicado na revista Iriños, que era unha revista que se facía en Buenos Aires, unha asociación de migrantes, non? Como non? O artigo tampouco é moi extenso, como ven, non? Aí non o poden ler, pero ven a extensión que ten na revista. Só ocupa unha plana, non? Só ocupa unha página. Destaquei este fragmento que di así, non? Quien supo retratar tan hábilmente a ciertos médicos y quien hizo una pintura tan exacta de su enfermedad ofrece material para un estudio nosográfico. La falta de buena, é dicir, un estudio das enfermidades que pode haber, non? Das enfermidades que pode unha serie de enumeración de enfermedades, básicamente sería iso. La falta de buena parte de su producción y las lagunas que encontramos en su biografía conspiran contra ello. É dicir, o feito de que non haxe información sobre Añón, que tamén me quixen hablar sobre isto, que é unha pena que non teñamos máis datos, que nos falten sempre moitas cosas por saber, a pesar de que sabemos moito, cada vez máis, pois sempre faltan cousas, non? Di que conspiran contra ello, é dicir, vai contra isto, non? Entón di, quede en estes simples apuntes unha intención e unha sugerencia. Por iso dixía antes que deste home tomara xa eu a idea de facer algo sobre a medicina en Añón, cando fixen aquel traballo para Alonso Mosquera, non? Ben, entón, quero dicir con isto que tanto o artigo de Dr. Dios como o artigo do Dr. Abad serían, que por certo ele di que morre con unha cirrose hepática, este é o seu diagnóstico, non? Cando, evidentemente, en base á documentación que pode haber, non porque ele trata a Añón, ni moito menos, non? Es que describe os anos 60 do século XX, vale? Non é unha persoa que pudera conocer a Añón, evidentemente, vale? Lembrem que Añón morreu o 20 de abril do ano 1878. Ben, pero o seu diagnóstico, en base ao que lee, ao que se sabe, é ese, non? Unha cirrose hepática, vale? É dicir, un cancro de fígado, basicamente, non? Se non me equivoco, non? Sería unha... non? Os datos que dá o de cirrose hepática está complicado. É complicado, sí. É dicir, é arriscado. Sí, está claro que hai unha descompensación hepática porque estaba amarelo, claro. E eso probablemente desencadene, porque o diagnóstico de cirrose ten que ser anatomopatolóxico, non é un diagnóstico. Eu digo de cancro porque na documentación que consta no Hospital da Princesa sí que se dice exactamente esas palabras, non? Como veremos despois. Dice cancro de fígado, non? E por falaremos disso. Ahora vamos ao poema, esta é a parte máis como me sinto, porque é a parte literaria, non? Na que se pode comentar un poquinho o poema. Aquí tamén lle debo moito aos traballos de Gonzalo Navaza, que viñera aquí un par de ocasións a falarnos de Añón, non? En sendos congresos, e debo unhas claves interesantes para ler este poema, que como vos poño aí, pois é unha dúcia de quintillas, que é o tipo de estrofa que se usa, non? Unha dúcia de estrofas que constan de, que chaman en
Demetria Quintillas. Ben, ven que hai unha alusión a tres médicos, non? Lembran que hai un médico italiano, bueno, francés, perdón, un italiano e un portugués, non? Ben, é o médico francés que lle receta a Añón, que lle espeta. Tres recetas, non? Tres recetas. Claro, as recetas probablemente sean o lema, non, da Revolución Francesa, liberté, égalité e fraternité, non? É dicir, a liberdade, a igualdade e a fraternidade. Evidentemente é un poema irónico, non? Un poema con moita sorna, con moita retranca, e de alguna forma hai esta exposición a baza que se pode ler este poema en varias claves políticas, non? Por exemplo, un desencanto cos ideais da revolución, non? Por eso hai ese verso que é revolución de humores, que aí está un pouco tamén o equívoco que falaba antes, non? Ese xogo de palabras, entre ter o corpo alterado, ter os humores descompensados, non? Que é un termo médico un pouco desfasado, ainda que veremos despois que é normal nesta época que unha cañón non é médico, non? Como tampouco son eu, e outra que tampouco se sabía moito da medicina na época da Añón, ainda que estamos nun momento xa mellor, non? Como veremos despois. Ben, o caso de Italia, pois fala da homeopatía, non? É curioso a homeopatía, porque a homeopatía chegou a España, como ven aí, puse aí a chuleta para recordar se non me acordaba das datas, chegou a España no ano 1820, foi inventada a finais do 18, saben que a homeopatía, pois, evidentemente, é unha pseudociencia, non? Non é algo que este aceptado pola medicina convencional. Básicamente, se non estou confundido, a homeopatía cree que a auga ten memoria, entón unha dose moi pequena dun medicamento, nunha parte moi pequena, diluído en auga, vai ter o mesmo efecto que o medicamento na dose necesaria, non? Algo así, eu explico mal, pero se non pegar despois o curioso. Ben, a non fala da homeopatía, non? Dico que italiano lle trae a homeopatía, que é, independentemente que sexa unha ciencia ou non o sexa, é algo novedoso, porque a primeira sociedade española de homeopatía, como ven aí, fundouse no ano 1845. E o primeiro hospital homeopático que hai en Madrid, que é o Hospital de San José, que non sei onde estaba, que se fundou no ano 78, non? 2 meses antes de morrer Añón. Entón ven que é unha persoa que tiña bastante dominio do que era a xerga paramédica, non, da época, vale? Que máis quería comentar? Por certo, puse aí abaixo, a vermello, a dereita, a homeopatía no tilga. O tilga, bueno, sempre que aquí sale algo de andar cos temas de ferramentas digitais, non, de dicionarios en internet ou buscadores ou así, que asociados á lingua galega, o tilga significa tesouro informatizado da lingua galega. E aí, se busca unha palabra homeopatía, nese buscador que hai, levalles precisamente este poema, non? Recolle que Añón é o primeiro que usa a palabra homeopatía, como tamén é o primeiro que usa a palabra vampiro, en galego, ou é o primeiro que usa que se refire nun poema en galego a Nova York, non? É dicir, é un poeta que está no seu mundo, non? No seu momento. Ben, o portugués fai xa non é a medicina moderna, de comillas medicina, senón que é a medicina tradicional, non? É o macho carquesia. Este libro que teño aquí chamase Disertación sobre las eficaces virtudes e uso de la planta llamada carquesa. Saben quen o escribiu? O padre Sarmiento, non? O padre Sarmiento, que era un monxe benedictino, no ano 1759, xa escribiu este libro, porque non publicou prácticamente nada, non? Esta é unha traducción ao galego deste libriño que fala das virtudes que ten a carqueixa, non? Di aquí, conocida en Galicia por el nombre de Carqueixa. Escribióla el reverendísimo padre Fray Martín Sarmiento, del Orden de San Benito, en el año de 1759, ¿no? Interésame, para darme aquí un minutiño, lembre que se recitaba a Carqueixa, ¿no? como remedio, porque ten efectivamente, como se di, aplicacións terapéuticas, non? Como planta medicinal que é. Pero interésame aquí facer unha pequena parada cando Sarmiento fala de por que prefire a carqueixa a outras curas médicas, non? E antes disso vou ler outro poemilla. Vou coller esta fábula de Iriarte que di así. É moi ben, é unha fábula de Iriarte que está traducindo realmente a outra fábula francesa, non? De Florian, di así. La víbora y la sanguijuela. Aunque las dos picamos, dijo un día la víbora a la simple sanguijuela, de tu boca reparo que se fía el hombre y de la mía se recela. La chupona responde,
ya querida, mas no picamos la misma suerte. Yo si pico a un enfermo le doy vida, tú picando al más sano le das muerte. Vaya ahora de un paso una advertencia. Muchos censuran, sí, lector benigno, pero hace que hay bastante diferencia de un censor útil a un censor maligno, non é moi interesante para mí neste momento a fábula en sí, senón o feito que parece a sanguijuela, que sería a sanguesuja, a sanguesuja, que chamamos nós. E como saben, usábase na medicina antigamente para que? Para chupar a sangre, o sangue, para facer sangrías. Entón, miren o que di Sarmiento, cando Sarmiento di que é moito mellor usar a carqueixa que outros métodos. Estamos no século XVIII, e di isto. Bueno, fala que está indisposto no ano 1757, porque tomara, bueno, estaba estudiando demasiado, traballando demasiado, entón colleu unha enfermidade, estaba constipado, tal, e di, doi a un costado dereito, e todos querían, di el, que me dejase sangrar, e me importunaban para que me sujetase, todos dicían, deixe sangrar, te que darche unhas sanguesujas, Pero como yo era testigo de que más de 100 personas que en iguales circunstancias se habían dejado sangrar y era un alma a Dios, el cuerpo a esta parroquia de San Martín, donde estaba en Madrid, y el dinero a los que hicieran de médicos celebrados, no condescendí. Sarmiento di que non se deixa sangrar, que prefire fiarse a cartella. E año, pois, tamén se deixa fiar por este médico, en anos despois, que lle ofrece un remedio caseiro case, E despois o papel fallar, que isto toleei buscando no seu momento que era o papel fallar, parece ser que antigamente eran como uns empleados que se aplicaban con un papel aceitoso que se compraba en farmacias e aplicábase no corpo, como ven aí, que tiña aceite de oliva, minio, cera, e era un revulsivo, para reumatismos e bronquitis, basicamente, ese é o papel fallar. Entón digo, o papel fallar non daña, está como cando nos dixían as pequenos, unha aspirina non che fai mal, tómala e non che vai pasar nada, polo menos, Pero bueno, sabemos que non é así. E despois, tamén me pareceu interesante reparar en que os boticarios ven que se chaman Garduña e o outro Cucaña. En galego non me valía moito que encontramos diccionarios galegos, pero dixen, aquí ten que haber algún elemento tamén simbólico, de risa. Porque hai outro poema de Añón que é un epigrama. O epigrama é como un poema breve, destinado a facer mofa de alguén, un poema moi pequeniño, que, bueno, non me fala iso, non estenderíame demasiado, pero hai un epigrama dedicado ao escribano Garduñas, non sei se lembren ese poema, a xente que sabe de poemas de memoria, que é un escribano que é interno, e teñe que meterlle unha pedra de 4 cuñas, porque ten Garduñas, e a Garduña é como en castelán sería unha malta, que nos chamamos, bueno, malta tamén en castelán, é o que chaman que é unha malta, que vai as jaliñas, este roedor, Pois a Garduña, en castelán, ten como un sentido figurado no diccionario da Real Academia Española o que ven aí, Coloquialmente, é un ratero que urta con maña e disimulo, Entón está dicindo que o boticario, en vez de curar, está roubando os cargos, pero non lle está sanando nada, E o Cucaña igual, É dicir, coloquialmente, hai unha acepción tamén na RAE que di que aquello que se consigue con pouco trabajo, a vosta ajena, É dicir, que che enjaña tamén, que che está facendo un traballo que non vale para nada, realmente, non está enjañando. Ben, sigo. Bueno, antes disso, busco tamén clave política do poema, os tres médicos francés, italiano e portugués, tamén se pode entender como os candidatos que houve na restauración española saben que no ano 1868, a reina Isabel II pois ten que exiliarse, porque hai unha revolta, unha revolución, que chama gloriosa, e o goberno pois ten que intentar buscar un novo rei, pero non vale un Borbón, non quere un Borbón, Isabel era Borbón. Entón, hai varios candidatos ao trono. Entre eles, varias casas de Europa, Están tamén os franceses, polo menos. Está o, como se chama? Amadeo de Saboya, que é italiano. Está o de Montpensier, que é tamén parente dos Borbóns, pero é francés, se non me equivoco. Ben, incluso tamén Navaza, Navaza sucedida, que este poema tamén ten certa concomitancia, certo parecido aos poemas que había de moi antigo, deste dor pola patria, como por exemplo el poema de Quevedo, de Francisco de Quevedo, que empeza dicindo: miré los muros de la patria mía, si un tiempo fueron fuertes ou ya desmoronados. Lembran ese poema que fala do Imperio Español, que está un pouco sumido no caos, en a ruína. Bueno, pois é un poquinho tamén esta idea. E, ademais, o interesante do poema é que hai todo un aglomerado social que se leva ao privado.
a propia morte dunha persoa, e ainda por riba de ti mesmo, non? Como fixo Añón. É un poco moi valente, por lo tanto, non? Ben, na época de Añón, na época da medicina de Añón, como poño aí arriba, pois non había, o que dixen antes, non se sabía ben como se desenvolvía a hepatite, non? Sobre todo a vírica, lóxicamente, non? Non se conocía moito disto. No ano 1870, Eduardo Condal, que era médico militar, por lo menos traballou un tempo médico militar, parece ser, segundo un descendente de que é Jairo Valdés Paga, que ten actualmente, bueno, tiña, non sei se morría este señor, tiña a casa de Ponteceso, que foi que me contou esta historia, e tamén o publicou nun libro, pois dicía que Condal, bueno, isto digo non teño probas, que non exercía a medicina porque tiña un medo terrible aos microbios que se empezaban ainda a conocer daquela, non? Da zamaba, e que foi que causara o abandono da medicina, non o sei. Na época da Universidade de Añón, este sí que é un dato que sí comprobei, só o 3% dos estudiantes de Santiago eran de medicina, non? Cando saben que medicina, son con dereito, eran as grandes facultades que había antigamente en Santiago, e farmacia tamén. Ben, Tiburcio Faraldo, igual de son o apelido, é irmán de Antonín Faraldo, non? Que é este compañeiro de Añón que participou na Revolución de 1846, era médico. Faraldo foi médico, pero non exerceu tamén, non? Deixou a medicina. É curioso, non? É unha serie de escritores así, deses anos que foron estudiar medicina, pero non exerceron, non? Algúns non puderon, por exemplo, Valentina Mas Carvajal, que era o que fundou o primeiro periódico galego, que era o tío Marcos de Portela, pois estudiou medicina, pero tuvo que deixar a carreira porque quedou cego, non? Perdeu a vista, non? O cal tamén é moi famosa a súa imaxe, non sei se teñen visto, que se presenta como unha especie de anteriores escuros, non? Unha imaxe icónica, non? Que é un cego que é capaz de escribir un periódico en galego e ademais o periódico castelán, que era Heraldo Gallego, onde por certo publicaron varios poemas de Añón, non? Ben, e outros libros que publicou. Tiburcio Faraldo defendeu nese ano, ben aí a data, non? No 1840, unha conferencia, unha especie de... fixo para obter o que era a licenciatura, era o bacharelato. O bacharel en medicina, que era un paso previo a licenciatura, tiñan que facer como unha especie de, bueno, un traballiño, non? Como se foi unha tesina ou así, e defendeu ese tema, non? La hepatitis es consecutiva muchas veces de la gastroenteritis, non? Dicía que a gastroenteritis podía provocar unha hepatitis. Entón ven que hai certo avance científico que sobre todo vai ter lugar a partir do ano 50. Esa imaxe que teñen aí é da propia Universidade de Santiago e a súa vez, se non me equivoco, provén do Hospital Real, non? Que é o Hospital dos Católicos, que falaremos tamén. Ben, aquí está. Este é o Hospital Real, nunha fotografía do ano 1866. Como saben, o Hospital dos Católicos, pois, o Estado dos Católicos, perdón, era un hospital, non? Seguramente escoitaron o chiste de Farruco, este cómico tamén de Santiago, que tiña un chiste que dicía que antes iban aquí as pobres a librar, non? Porque iban parir ali tamén, e agora van ricos a encher, non? De sí. Pois, no Hospital Real de Santiago, evidentemente, é un pouquiño o centro da medicina en Galicia da metade do século XIX e, evidentemente, xa desde o XV, non? Pero, no século XIX, este hospital vai transformarse en Hospital General Real, era Hospital Real, vai chamarse, non? Chega un momento, como saben, no XIX, que é cando ven a esa amortización, non? Un poquinho antes da metade do século, que moitos bens que eran eclesiásticos pois deixan de pertencer á Igrexa, non? Van pasar a centros propietarios, algúns arruínanse. Entón, claro, ao non haber unha orde que queira ao mellor sosterse ao hospital, pois vai ter que ser o Estado que se faga cargo disto, non? Era algo que non sempre estaba nos planos do Estado levar a cabo a función hospitalaria, non? Levar a cabo o que é a xestión dos hospitais, non? Porque parece extraño ese día, pero era así. Entón, o que vai pasar é que as 4 diputacións recén creadas, como saben, tamén neses anos hai un cambio de 7 provincias a 4, as 4 actuais, van se encargar do hospital, non? No ano 1880 ou por aí, pois desenténdense as diputacións, porque evidentemente é un gasto, non? O hospital para elas, e queda como hospital provincial, vale? E foi hospital, se non me equivoco, hasta 1950 aproximadamente, non?
ata metade do século XX. Ben, neste hospital hai un médico que destaca, non? Hai moitos, evidentemente, pero sería interminable a conferencia, que é Varela de Montes. Varela de Montes é famoso, entre outras cousas, por ser o que atendeu no parto a Rosalía de Castro, non? A nai de Rosalía de Castro. Foi o que fixo non sei a palabra, non de comadrón, pero non me sabe a palabra. Asistiron no parto, non? Era como xinecólogo, aunque realmente non era a súa titulación, pero claro, nesta época tamén hai que ter en conta que ainda se está separando a medicina da cirurxía, non? Fan un pouco de todo, tamén moitos deles, non? Vai haber médicos que son farmacéuticos, vai haber farmacéuticos que son tamén profesores na Universidade de Química, e viceversa, non? É dicir, é un pouquiño mesturado todo, non? Varela de Montes ten aí varias revistas nas que intervén, que poden as ver desde aí, se queren, non vou parar moito máis. E hai nunha delas, veis sabido que eran os redactores, non? Está él, está José Olivares, Vicente Martínez de la Riva, que tamén é un médico importante de Santiago deses anos, que foi, por certo, o director do hospital, e Antonio Casares, non? Que tamén é un farmacéutico conocido deses anos, vale? Ben, Varela de Montes tamén foi famoso por un caso que houbera, que xa vou entrar no outro tema, un caso que houbera clínico que dera moito que falar na zona de... Ai, agora fixemos santo do céu. Onde está Gonzar? En que concello está? Gonzar. Por Porto, ou por aí. Por Queixón, ou por aí. Non me acordo onde é o concello. Gonzar é unha parroquia do Pino. Do Pino, non? Vale, gracias. Ali en Gonzar, non sei se teño oído falar da Santa de Gonzar. Sónelle esta historia? A Santa de Gonzar era unha muller que supostamente, despois de coller un catarro tremendo por estar, un resfriado tremendo por estar en temperie nun temporal de chuvia e vento, pois empezou a encontrarse mal, e sentaballe mal toda a comida que insería e toda a vida que tomaba. A todo punto que vomitaba todo e deixou de comer. Estivo sin comer máis de 30 anos, non? Sin comer ni beber. Claro, nin saía nada do seu corpo, nin entraba, non? Entón, como moito, algunha lágrima de vez en cando lle saía, parece ser, non? E o propio Varela de Montes interesouse por este tema, que ninguén lle encontraba explicación, e el mesmo estivo 13 días e 13 noites pejada a muller e comprobou que non comía nin bebía nada. Entón, claro, isto levame a outra parte, que é falar desde que o século XIX, a toca de Añón, ainda a medicina é unha cousa moito máis máxica que hoxe en día, non? E se lembran, Añón ten un poema que se chama Fantasma, non? Que é Almanpena, que é o título que lle puso, que fala tamén de que fala do cura que lle manda ao protagonista buscar un oso na tumba e facer con ele unha especie de remedio, non? Para non seguir o amor. Lembran ese poema, non? Pois, bueno, é curioso, non? Este Varela de Montes, como lles dixo, estes médicos desta época non só están aprendendo a ciencia que está chegando, intervindo en diversos mundos paralelos, non? Da ciencia, a farmacia, a medicina, como dixo, senón tamén que están ainda integrados cun pé ainda na medicina tradicional e incluso na medicina máxica, non? Por certo, no Hospital Real tamén había un enorme xardín, unha enorme horta, onde cultivaban as plantas, non? Medicinais. Cultivaban ali desde, non sei, desde a melisa, como se chama a planta esta? Non me acordo os nomes das plantas, me desculpar. Pero bueno, todo tipo de plantas medicinais que se fala delas hoxe en día, cultivaban ali, non? Esa era parte dunha tarefa que encomendábaselle ao farmacéutico do hospital, non? O boticario do hospital tiña ese cometido, que era atender o que se plantaba na horta para o uso do hospital. Ben, pois, nesta época non hai hospitais, como lles dixo, como entendemos hoxe en día, non? Non hai cobertura sanitaria como hai hoxe en día, non hai ni sequera unha seguridade social, lóxicamente, non? Entón, os hospitais, como dixen antes, ou ben eran hospitais de beneficiencia, non? Ou algúns que o Estado acollía tamén como beneficiencia, pero faise cargo deles. En vez de facerse unha orden religiosa, en vez de facerse cargo un convento, pois faise cargo o propio Estado, non? Pero evidentemente non está moi por a labor. A veces, os hospitais son, como era na Idade Media, máis un espacio onde se acolle a persoa que está desafiuzada, a persoa que está xa moi mal,
e non tanto un lugar destinado para curarte, vale? O álbum da calidad, onde Añón publicou aqueles poemas que saben que foi premiado o ano anterior en Coruña polo poema Galicia, ese mesmo que compuxo, precisamente está feito nun hospicio de calidade de Coruña, non? Que dirixía a condesa Juana de Vega. Tamén hai un artigo de Ramón de Mesonero Romanos que dirán que pinte isto aquí, pero é que é interesante porque ao final teño que retomalo, como verán. El ten un artigo, un libro moi famoso del, que eran varios artigos que publicaban os periódicos e que compilaba libros, que se chama Historias Madritenses, non? De Madrid. E o artigo chamase Unha visita a San Bernardino. Este San Bernardino é un hospital dunha orde monástica, precisamente de San Bernardo, e el visita o hospital. E o artigo empeza así, non? Cando conta a súa visita. El puro sentimiento de beneficencia es tan natural a la especie humana y se halla además tan fortalecido por los preceptos de todas las religiones que el ejercicio de aquella virtud sublime ha venido a ser una ley social para todos los pueblos civilizados. Es decir, temos o deber de asuar a xente que está enferma, non? Ven a decir isto. E ademais a beneficencia. Sabias disposiciones han sido adoptadas en muchos estados para tamén de coestado, tamén ten que tomar cartas no asunto, con el objeto de reducir a práctica aquel sentimiento religioso, procurando conciliar en ellas, aparte del interés del inteligente beneficiado, el que reclama a sociedade bienhechora. Es decir, está dicindo que estamos no momento, este é un artigo dos anos 30, do século XIX, lógicamente, estamos no momento no que hai que pasar dunha beneficencia religiosa a unha beneficencia, non dixo laica, pero sí civil, unha beneficencia da que se faga cargo do Estado. Moi interesante este artigo, porque ademais, non vou adiantarme, senón, pero non intereso que estou contando. Ben, o que dicía antes, estamos nun momento no que se non tes asistencia da beneficencia, da calidade dunha orde monástica, dun convento, pois tes como mellor recorrer aos santos, ou aos curandeiros. Que, por certo, o propio Varela de Montes, que se enseñei antes, tivo unha enfermidade tamén, veuse enfermo unha vez, e non había médico que o atendese, non? El mesmo non era capaz de desandar. Levaronlle ao curandeiro de Portor, que é un sitio que hai en Negreira, e curou, e Varela de Montes reconoceu que ele estaba curado polo curandeiro de Portor. Entón, claro, este home, entre Santo de Gonzalo e o curandeiro de Portor, xa non sei que pensar, non? Ben, aquí teñen, non sei se conocen este retablo, aí á dereita, e aquí á esquerda en detalle. Este estaría por aquí, creo que é este de aquí. Este é un retablo que hai como se chama? Na esclavitude. Pode coller unha agua sin empezar, porque esa está empezada. Vale. Este é na esclavitude, en Padrón, sabe onde está, non? Supoño. Ben, pois este é un retablo que está feito con esbotos. Saben que son os esbotos, non? Supoño. Son como pequenas ofrendas que fan devotos, xente que está ofrecida, e sobre todo pideu o auxilio dun santo e considera que foi axudado, non? Ou pidille auxilio para que o axude. Casi todos os que hai é de milagros cumpridos, non? Milagros que foron feitos. Entón aquí hai un que era hallándose Benita Iglesias, enferma de gravedad, sus padres y su esposo la encomendaron a la Virgen de la Esclavitud y alcanzó salud en el año de 1874. Lembren tamén que en todas as vilas e cidades hai hospitais, por exemplo, dedicados a santos protectores, como San Roque, que é o santo que protexía de que? A peste, ou San Lázaro, da lepra. Entre nós, como saben, hai moitas romerías, moitas capelas dedicadas a estes santos, porque evidentemente era un problema que viña de vello e no 19 ainda existía. Ben, aquí teñen o hospital de Paneña de San Roque, tamén un tema moi moderno hoxe en día, moi de normalidade, coa campaña de coronavirus. Pois, nese hospital de San Roque, quixen traer porque Nicolás Añón ten un poema que está no final do seu manuscrito, que é un poema dedicado á visita do rei Alfonso XII a Santiago. E Nicolás contanos como é esa tarde-noite, na que todo o mundo está pola rúa de Santiago, do reino. Entón di, sentado está no trono, fala, entón di, e tanto era o aperto, refires ao aperto da xente nas rúas, a piñocada,
Tanto era o aperto que me ide correr de corte, que ainda non se súa tanto no hospital de San Roque. Refírese a este hospital, non? A San Roque. Que pasaba neste hospital? Ese hospital foi fundado, bueno, hoxe en día é onde está o Centro Ramón Piñeiro, que é un organismo que estuda a lingua, a literatura, a cultura en xeral, non? As humanidades en xeral, a historia de Galicia, non? Esa portada está onde está en Santiago, se sabe onde está o Colexio da Salle, onde está, como lle chaman? Bonaval, non? Por esa zona, está por aí, vale? Ben, pois ese hospital foi fundado por un arcebispo de Santiago que era Francisco Blanco, non sei se era judeu, pero se me cura ten un pouco de perigo. No 1678 creo que foi fundado, non? No século XVI. E foi fundado xa desde o principio con unha finalidade moi clara, que era ser un hospital de sifilíticos, non? A sífile, como saben, é unha enfermedade venérea, era un mal que tamén afectaba a moita xente, non? Nese momento. E claro, que pasa con hospitais que son de beneficencia, de caridade, non? Hospitais que son, de alguna forma, destinados a levar xente enferma pero para cuidar, non hai tampouco moitos medios, non? Pero o que non queren neste hospital, por exemplo, é xente contagiosa, con enfermedades contagiosas, entenden? Entón, o que fan é crear espazos diferenciados, non? Incluso hai algún hospital para tolleiros, para xente que tiña o que hoxe día chamamos minusvalías, non? Neste hospital iban os sifilíticos. Claro, nesa época, no século XIX ainda, como se curaba a sífile? A base de sudar, non? Entón, este hospital, nos meses de inverno, estaba prácticamente deshabitado, non tiña enfermos, pero nos meses de primavera e verán, pois sí que xuntaba moita xente. Claro, nunhas situacións a veces en malas condicións, non? Ten habido casos, por exemplo, de prostitutas que estaban aí no hospital este, que era unha forma tamén de illamento, de alguna forma, non? Tiñan con elas os propios fillos, non? Vivindo con elas ali, mulleres e homens, non son mulleres. E, bueno, evidentemente era un hospital que estaba, de alguna forma, apartado do resto da cidade, non? Ben, poñes aí, bueno, está unha cheia de datos que igual é demasiado, pero na epidemia de cólera, que houve un ano a mediados do século XIX, chegou, por certo, a Vigo, non? Probablemente fora o primeiro lugar de España onde chegara esta epidemia, aínda que tamén afectou xa a Madrid nese mesmo ano, entón, bueno, pero supongo que chegaría por Porto, non? Como chegan moitas veces as epidemias. Tivo moi papel destacado este médico que dixen antes, Varela de Montes, e tamén outro médico que se chama Juan Montero Telinge, que foi alcalde de Santiago, que foi creo que foi ele o que tomou a decisión tamén de non celebrar ese ano a ofrenda ao apóstolo, non? Foi a primeira vez que se suspendía a ofrenda ao apóstolo, e tamén foi a primeira vez que se suspendía a ofrenda ao apóstolo, a segunda vez foi cando foi o coronavirus, precisamente, non? Ben, a primeira víctima de noia desta pandemia de cólera foi unha muller da Praza da Fanequeira, que non recordo o nome, pero está publicado tamén, se que dixo despois, se busco. E, bueno, pois tamén hai epidemia de tifo, non? Neses anos, aunque eu sospeito que pode ser cólera, na Barca, non? Rosalía de Castro, máis a irmán de Eduardo Condal, indo ali a Romaría da Barca, contáxense, Rosalía sábase polos pelos, con 17 anos, e a súa amiga morre, non? Ben, aquí teñen outro momento, no 19, a epidemia, lóxicamente, a enfermidade tamén crea alguna reacción, non? É un momento no que se desenvolve máis a higiene, empeza a preocupar máis pola higiene, polas vacinas, non? As vacunas. E aquí teñen unha imaxe que é cando parte de Coruña o barco, a corbeta María Pita, que leva a bordo, non sei se saben esta historia, unha expedición que tamén se falou dela últimamente, non? Por Isabel de Zendal, non? A enfermeira de Ordes e dar un hospital de Madrid das pandemias, que levaron a nenos que eran de orfanatos, como por exemplo de Coruña, tamén de Santiago de Compostela, o hospital de Santiago, pois que aí o número, non? 5 eran de Santiago, 11 de Coruña e o resto eran de Madrid. Ben, e quería ler outro poema de Curros Enríquez, outro poeta da época, como saben, discípulo de Añón, que ten un poema que foi moi famoso no seu momento,
porque incluiu no Juan Ramón Jiménez no libro Platero e yo. É o único poeta que mete neste libro, non? Eu como haría así. Como foi? Eu topábame fora, cando as visigas lle deron. Por Arabio Sonai avisoume e eu vime correndo. Coitadiño, sentindo os meus pasos, revolveu para min os seus ollos. Non me viu e chorou. Ai, xa os tiña ceriños de todo, non? Sigo o poema un poquinho máis. Que son as visigas? Pois son, evidentemente, as pústulas, as feridas que causaba a varíola, non? A viruela, en castellano. O fillo de Curso Líquez morreu desta enfermidade. Ben, aquí tamén habría que falar da psiquiatría, non? Tamén outra ciencia que se desenvolve neses anos. Este Hospital de Conxo, que se inaugurou no ano 1875, ainda que ven atrás xa a súa idea, non? Un pouquinho, e saben aí tamén que este hospital tamén ten unha disposición que recorda moito a, bueno, como son os hospitais en parte, pero recorda moito un guardián militar, non? Porque a medicina tamén, así como a tecnoloxía nos vende o mundo militar, tamén a sanidade moitas veces lle pasaba isto, non? Entón, o feito de que os exércitos reais, os Borbón neste caso, non? Por exemplo en Ferrol, necesitasen cirurxiáns e os médicos para atender os feridos, fai que a medicina se revolucione, non? Tamén. Ben, Risco, entrando no tema da psiquiatría, da pseudociencia outra vez, Vicente Risco, ten un artigo que reflexiona sobre a imaxe de Añón, non? En base a este retrato, que é o retrato que publicaron cando morre, di que tiña un dermoesquelete republicano, dicir, tiña un aspecto republicano, non? O artigo está moi interesante, pero evidentemente é unha chea de disparates pseudocientíficos, non? En base á fisionomía, ou fisionomonía, que é o mesmo, que daí ven a parar a fisionomía, pero evidentemente os indios damos un valor médico que se lle dou outro momento, non? Ou valor científico, mellor dito. E aí abaixo hai unha imaxe que crearon hai pouco por inteligencia artificial, non? Tamén baseándose nestes datos. Ben, as farmacias, non vou determinar isto, pero hai unha serie de... Isto ten que ver con o que eu publiquei na revista. Hai unha serie de... Eses recipientes de farmacia, por exemplo, son o Hospital Real de Santiago, deses anos, non? O século XIX. Pois hai unha serie de ilustres farmacéuticos, non? Que tamén eran amigos de Añón, algúns deles médicos militares. O propio Murguía presenciou os sucesos do ano 46, e ele sendo un neno tivo que usar a seu pai a improvisar un hospital de sangre, un hospital militar en pleno Santiago, ao lado de San Martiño Pinario, atendendo aos feridos, non? Entón ele aí é onde tomou consciencia de que tiña que, bueno, pois loitar por a causa da xente que estaba ali morrendo, non? Ben, outros boticarios, pois aquí falaríamos de, por exemplo, na Obra de Añón hai un boticario que é de Noia, Busto, non? Se conoce hoxe en día, que ten, disputa ya unha farmacia de Betanzos e será a máis antiga de Galicia. A farmacia de Busto, polo menos, se ganó en 1750. A de Betanzos foi un pouco anterior. Puño estes datos aí porque unha irmán deste señor, que era a señorita Valentina Busto y Lamas, que morreu moi nova, naceu no ano 1940 e morreu no ano 79, precisamente un ano despois de Añón, dedicou a Añón un poema, non? Indo no vapor das Dolores, que era un vapor que se fixo aquí en Outes, un estrangeiro de Ribeira, de Outes, que era, non sei se saben, a xente mellor sabe o que era o carreto, non? Sí. Bueno, pois era o carreto da época, que levaba a xente de Outes a Muros, neste caso, non, porque non era Muros. E Añón fixo ese poema a esta señora, que era irmán do farmacéutico Busto, non? Un farmacéutico que, por certo, é a primeira promoción de farmacia de Santiago. Hai outro farmacéutico, ou boticario, aquí en Outes, que tamén falou desto Minucho Campos, un socio de Terra de Outes, outro artigo na revista. Ben, Nicolás Añón, xa vou acabar, falta un pouquinho. Nicolás Añón ten un poema que aí non tan lido, o mellor original, sería esta parte de aquí abaixo, está falando da Vixe do Rial, entón aí ao lado puxenlle esa transcripción literal, e di: abrásese nuestra alma en dulce amor de María, en cuya dulce esperanza nuestro corazón confía. Sois máis que triaca fina, que la sierra emponzoñada, bajo vuestros pies se dobla e queda paralizada. Que é a triaca fina? A triaca fina é unha especie de remedio que se facía con varias cousas, pero levaba, entre outras sustancias, levaba opio e carne de cobras, parece ser, non? E, bueno, Nicolás Añón tamén fala dun remedio caseiro, natural. Hai outros remedios, que se tamén fala, por certo, Añón, algúns son médicos da época,
e outros pois non tanto, non? Por exemplo, teñen unha imaxe que é a noz vómica, non? Que era unha noz que se usaba para vomitar, non? Para provocar o vómito, a un enfermo que necesitaba pois, facer un lavado, non? Un cloroformo, como unha curva, así. Aparecen nos poemas de Añón dos poemas. En El médico enamorado, que é o primeiro poema que escribe Añón en que saibamos, no ano 40, 1840, e tamén aparece un soneto que se chama Venganza, que é un soneto moi atrevido, con unhas rimas moi interesantes, non? Moi arriscadas, e que tamén fai unha burla da serga médica, non? Como falan os médicos, como se comunican os médicos. E despois, bueno, pois tamén hai unha carta de Añón que mete un poemiña que fai tamén unha broma así un pouco escabrosa sobre poñer unha lavativa, non? Tamén fala disto nunha carta, nun poema. E os anticonceptivos, non? Hai un poema famoso que se chama Añón, que non vou ler, pois senón non estamos en horario infantil ainda, Exposición de las putas de Madrid al gobierno, non? Que é un poema que, bueno, é hilarante, non? Porque un despropósito tras outro en ese poema. E aí hai varios remedios que as prostitutas comentan de pasada como métodos anticonceptivos que había na época. Está moi interesante este poema. Este poema é o único poema que Álvarez Blázquez quedou con el cando lle cedeu todo o que tiña de Añón a Fundación Penza del Libro. Ben, xa estou acabando. O que falábamos antes, o alcoholismo tamén é unha enfermidade, por eso temos o poema de Borracho e el Eco. Hai epigramas, non, de Añón que falan dos médicos, non? Por exemplo, aquel de Oriño de Outeiro, non? Que non sabía o médico se afojara de ajo de viño, non? Que borrón o rejeiro, chutaba o rejeiro. E aí les poño o que dice antes do epigrama, non? Que é un verso de Juan de Iriarte, que di a la abeja semejante para que cause placer, que el epigrama ha de ser pequeño, dulce y punzante. Bueno, outro poema dedicado a un cardenal de Roma, que fala dunha enchente, non? Dicen que murió de punto, seguía de punto y... Bueno, aquí non era perdón, seguía de un punto y coma. Ou tamén os poemas dedicados a, como dixen antes, aos médicos, non? Ou aos enfermos. Lembren que, claro, os médicos, aquí o outro dios estaba un pouco incómodo mellor, moitas veces son criticados pola xente, non? Por traballo que teñen. Eu sempre dixo que a xente tamén somos profesores criticados, non? Sempre dixo, a xente quere os teus cargos para o teu traballo, non? Ou non queren facer o que hai que facer para ter ese traballo, non? Que isto non é outro. Pero, bueno, como é unha profesión que a xente ve como acomodada, pois, evidentemente, ten moitos ataques, como tamén tiñamos curas, como saben, non? E tamén porque é unha profesión que pos a túa vida ao servicio desa persoa, non? Nas mans desa persoa. Ben, Añón ten influencia deste poeta portugués, Bocage. Estas duas páxinas son os poemas, pero son todos epigramas que falan de enfermos ou de médicos. Un pouco antes de Añón, non? Eu pregúntome, tiña Añón unha saúde delicada? Hai un par de cartas dedicadas dirixidas ao seu primo, que foi alcalde de Ouves tamén, Tomás Añón Martínez, que era o que tiña o Pazo. Nunha delas dille que estuvo fortemente resfriado, isto non é banal, non ten máis importancia, pero na segunda carta, como ven aí, primeiro fala tamén que o primo estaba ferido con unha pedrada, tamén fala unha enfermidade, e dille que ele non está ben, que recobrou as carnes e as formas anteriores a mirar a enfermedade que me había dejado na espina, 6 anos antes de morrer, xa. Ben, e agora se acabo con isto que é o Hospital da Princesa, que é o lugar onde Añón vai ser ingresado no ano 78, non? Este é un hospital tamén de calidad de beneficencia, vale? Este é o Hospital Vello. Aquí teñen unha imaxe na que a reina Isabel II, que ya era casi unha rapaza, coloca a primeira pedra, non? É unha imaxe do ano 1853. Esta é outra imaxe que do ano 1855, que está, por certo, nun arquivo do misionero de Romanos, por eso falaba antes del, cando se visita, sabe como está o hospital, e venga a exposición, tamén recorda os cuartéis, non? E tamén recorda o psiquiátrico de Conxo. Esa forma de construir os hospitais novos, en pabellóns separados, para ter illamientos, etc. Ben, pois aquí neste hospital ingresou Añón, según se di nos libros do Hospital da Princesa, e consultou Fermín Bozabrei, gracias a Ángel Romero Ferreiriña, que era un señor de Ríos, que era, bueno, amigo de Bozabrei, compañero na selección nos. Añón ingresou o 14 de abril do 78, literalmente, segundo o libro, padecendo afecto hepático, non? E ten un problema de fibra. Estuvo na cama número 20, dunha sala que era a sala de San Lesmes, e morreu literalmente da mexilina partida de cancro de fígado ás 4 da mañá do día 20 de abril.
Esta é a porta de Fuencarral, que está onde estaba antigamente este hospital, porque foi cambiado de sitio, Vila da Princesa. Hoxe en día está en outro lugar, non? Mantén o nome da infanta Isabel de Borbón, que é a filla de Isabel II, pois se chama Vila da Princesa. Ben, esta era unha porta que había de entrada a Madrid na súa época. Poñen, pois, unha guía tamén da foto, máis ou menos, aproximadamente. E a esquerda é unha sala do hospital, non? Da Princesa, no Borgo Bañón. E como ven, bueno, pois é unha foto pouco antes da súa morte, non? Ainda non 20 anos. Hoxe en día hai unha... existe ainda o hospital, como os dixe, noutro lugar, tanto é así que no ano 17, como ven, fixeron unha homenaxe en Madrid. Falan dele, non? Din que a Academia Galega hace Caballa das Letras, bueno, pois, como ven, tamén sigue viva a memoria de neste hospital da Princesa de Madrid. Nada máis. Asturias, Alto Libre, Portugal. Quixera ver do Pindo a catarata, despenándose, bramando, dendo alto Penedal. Quixera ver o opulento miño, endeversando entre viñas, porque isto é un regalo ver. Logo a chegarme a Compostela, confesarlle as súas pedras que sen vos vivir non sei. Asturias, Alto Libre, Portugal. Quixera ver do Pindo a catarata, despenándose, bramando, dendo alto Penedal. Quixera ver o opulento miño, endeversando entre viñas, porque isto é un regalo ver. E logo a chegarme a Compostela, confesarlle as súas pedras que sen vos vivir non sei.